Naceu en 1961 en cidade de México, filla de emigrantes ourensans. En nai de dous fillos, estudiou arquitectura na Universidade Nacional Autónoma de México. Tras voltar a Galicia, traballa seis anos no estudio de César Portela e dous máis no Concello de Marín. Obtivo o doutoramento con sobresalente cun laude e cunha tese dirixida por Portela. No ano 90, independízase del e crea o seu propio estudio en Pontevedra. En 2003, convírtese na primeira muller elixida como presidenta de do Colexión de Arquitectos de Galicia. Tamén foi membro do Consello Superior dos Arquitectos de España. Entre 2005 e 2009, foi conselleira de Vivenda da Xunta de Galicia e actualmente é deputada autonómica. Dona Teresa Taboas, boas noites. Boa noite. Eh, ben vida, despois dunha xornada, dun fin de semana intenso, hai que hacer mención e eh, obrigado periodísticamente, ainda que vostede non ten tampouco moitas ganas, a esa asamblea do BNH que se celebrou, que se pechou, unha victoria da UPG, pero victoria moito máis eh, curta do que se agardaba. Que pensa vostede, máis que facer unha valoración desa Asamblea, que pode pasar no BNG a partir de agora? Ah, pechou esa Asamblea, fixo xa unha Asamblea, eu creo que foi un exercicio, ademais, de cara á sociedade dunha absoluta democracia, cunha altísima participación, o calamosa, que bueno, que os procesos electorais dentro dos, das organizacións políticas son necesarias, a partir de agora, traballar. A Asamblea agora xa é pasado, xa foi onte. Uh -huh. O futuro está por, por, por se escribir a partir de agora. Onte se elexiron unha nova, ele unha nova dirección, unha nova executiva, unha novo Consello Nacional, o portavoz para os vindeiros tres anos e o candidato á presidencia da Xunta. Por lo tanto, que queda agora no futuro é traballar, non queda non queda outra cuestión. Falaba oxe mesmo pola mañán na radio, na COPE, uh -huh. con un membro destacado na capital galega da UPG, e coincidía comigo en que tempo de que a nova executiva, maiormente integrada por alternativa pola unidade da UPG, faga algúns xestos co resto da militancia do BNG. Bueno, eu creo que se ten que tentar sempre tender, tender pontes entre uns e outros para que o proxecto sexa moito máis forte, este máis cohesionado e, polo tanto, poder facer fronte ao que temos que facer fronte, que é ao goberno ou desgoberno do señor Núñez Feijó aquí na Xunta de Galicia, de eso se trata. Uh -huh. eh, hablando de Núñez Feijó, eh, podese producir un adianto electoral todavía, eh, improbable, pero si sí un adianto técnico máis probable a outubro, a novembro, desas eleccións autonómicas. Estaría o BNG preparado para afrontar ese proceso electoral? Sí, lugar a dúbidas. Digo, a porque non parece que haya mo moito tempo, no? A militancia, o tempo se a militancia está activa, que a militancia do BNG está activa, ontem mesmo amosou non esa participación altísima na propia Asamblea, ergo unha vez que a militancia está, porque é unha militancia máis moi traballadora, a militancia do Bloque Nacionalista Galego, o BNG está preparado. Eu que conste que fai tres, catro meses fixen así un pouco con amigos e amigas de que iba a adiantar as eleccións a este marzo, a marzo de 2000, doce coincidindo coas, coas andaluzas, ao final non foi, pero eu imagino que si, que adiant, seguramente adiantará. Bueno. Coas andaluzas e coas asturianas, porque hoxe mesmo vemos de saber tamén eh, dunha situación rocambolesca, se mo permite, que despois de oito meses tan só de goberno o señor Álvarez Cascos convoca eleccións tamén no Principado de Asturias. Bueno, é que vimos ver o, o que ten que facer a partir de agora, o que está facendo xa o Partido Popular, Bueno, pues é eh, todo o contrario, por exemplo, de moito do que se falou durante a campaña electoral por a súa banda, é certo que tiñan un programa oculto, pero que ese programa oculto que pouco a pouco se va desvelando, cada vez está lle metendo moito máis medo a xente, e sobre todo está albiscando xa incluso os propios votantes do Partido Popular que non están servindo ninguna desas medidas para evitar toda esa, esta, esta sangría que o paro Y por otra banda, para poner en marcha todos los mecanismos de que llegue crédito a los pequeños y medianos empresarios, a los autónomos, a las familias, uh -huh. y que a la economía se pueda reactivar. Y decir, realmente, la decente está se que todo, todas las medidas hasta ahora. son medidas que non van nesa dirección, non? Pero, pero, de que lle diga? Porque esta música do programa Oculto, xa vemos coitando desde aí tempo, é moi bonita, pero se o BNG gobernara en España tamén teria que tomar medidas moi drásticas a día de hoxe pola crise económica tan tremenda que vivimos, non? Efectivamente, hai unha crise económica, hai que tomar medidas, pero depende, as medidas podense tomar de distintas maneiras, da crise podese sair de distintas maneiras, e aí é donde están os matices ou as grandes diferencias entre as diferentes forzas políticas. Podese sair da crise todos xuntos, non deixando a ninguén fora, mm. eh, e, por tanto, apoiando as maiorías sociais, con medidas, efectivamente, pois haberá que, hai que facer recortes, pois haberá que facer recortes, mm. pero non os recortes, o sea, onde ao millor o PP faise recortes, pois o bloque nacionalista non nos faría, mm. que ao millor incidiría en políticas que o Partido Popular pois non nos fai, polo tanto, Sí hay visiones muy, visión muy distintas es decir, ahora mismo estamos incluso viendo, mirando en la Unión Europea estos días que, va a haber, que vaya a haber elecciones en Francia, como incluso, o candidato de otra fuerza política, en este caso los socialistas franceses, está falándose ya de medidas que son totalmente contrarias a las que está tomando o propio Sarkozy y, por sí. lo tanto. si é posible tomar medidas diferentes estando incluso no mesmo contexto como pode ser o da Unión Europea, ¿no? Mm. Falando de recortes, vostede foi titular dunha consellería de nova creación, a Consellería de Vivenda, que desapareceu además coa chegada do señor Núñez Feijo ao poder en San Caetano, en Galicia. Na, na actual situación económica de crise, vostede justificaría tamén a existencia desa Consellería de Vivenda ou simplemente non hai cartos para ello? Non, eu creo que foi un erro, e non é porque eu fose conselleira de vivenda no seu momento, é dicir, as transferencias de vivenda están dentro do ano 85 nas comunidades autónomas, por lo tanto, é aquí donde reside esa competencia, o que non tiña sentido era o Ministerio de Vivenda, que nos pedimos cando estábamos gobernando que se tiña que eliminar, que era un gasto bueno, inútil ter esa, ese, ese ministerio, o que tiña que facer era trasladar os recursos económicos as, a, por exemplo, aquí a Galiza, e a partir dai, nos o que tiñamos que facer eran as políticas a caídas para unha realidade sociocultural e económica diferente. Que ademais o señor te... Zapatero eh, rematou por Efecti eliminarlo. Efectivamente, e remataron eles mesmos eliminando ese ministerio. Pero eu creo que aquí, aquí sí que fai falta, aquí sí, sí é non cuestión... Cír, eso de eliminar consellerías e ao final teñen o mesmo número de, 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 tra de, de xente traballando, é simplemente son xestos de cara a galería, é Non no, eu, creo que son medidas máis que nada de maquillaxe, non? Dicir, non, non, non son medidas que eliminen as deputacións, por que non? Porque Por que non eliminen as deputacións? Eu son partidario de eliminar. Claro, que eliminen as deputacións. Pero, bueno, e, e, que considera, en todo caso, mellor da súa laboura na, naquela etapa na Consellería de Vivenda? Eu, as normas do hábitat. As que máis puxeron, as que máis puxeron nervosos aos, a certo tipo de promotores e a certos políticos tamén que facían están máis preocupados por certos promotores que pola xente, pois eso xusto o que máis o que máis eh, orgullosa me sinto precisamente porque foi o que máis me preocupou e, por lo tanto, estábamos que acertando. Vostede consideraba que eran efectivas. Home era necesario de feito o retoque que fixo o Partido Popular é mínimo. Continúan esas normas, é dicir, marcamos un listón que baixar e non foron capaces de baixalo, é dicir, uh -huh. matizaron, quitaron catro cousas, pero ao final quedaron as normas do hábitat, cambiaron o nome para que non parecese que, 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 era, que, que quedaba aí un, un rastro, non unha herdanza importante do BNG, e iso foi o que fixeron. Pero, bueno, así é a política, non? Que malos son os políticos, verdad? Non, ben, non malos, fan a súa política, cada un fai a política dunha maneira diferente, non? <laughs> Volvería a ocupar, en todo caso, vostede unha consellería nun hipotético goberno no que participara o BNG ou xa non ten ganas? Non, non eu non, para min, min tamén estou col, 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 colmada co, con terse o de vivenda, parte de vivenda, que unha relacionada coa miña profesión como arquiteta, para min, que nunca estive na política, mm. na política, profesional, por decir de alguna manera, decir, de una arquitecta sí. política de primera línea, que nunca pensaba estar na miña vida, para mi é ese, ese un, un periodo da miña vida que se ha pechado e que, que non teño ninguna ambición en ese sentido. Agora está voste no Parlamento de, de Galicia, recentemente publicaron os seus datos patrimoniais das súas señorías, ¿Cree que realmente serve eso, esa publicación, que os cidadanes coñezan esses datos para algo, ou é contraproducente coa que está caendo? Pero que realmente se serven para algo. Non, porque aparte ses datos, se hai cualque, calquera tipo de cuestión judicial ou de calquera, bueno, de calca, con calquera político, os datos están aí xa, uh -huh. están sobrespechados, sí, polo tanto, sempre. facelos públicos, hombre, eu, para min, creo que non, que non se precisaba, pero Así o decidiu certa xente que se fixeran públicos, bueno, pois pues aí está, non? Mm. Eu creo que incluso pode poñer en, en certa medida, bueno, en en certa situación home, non de perigo entre aspas, pero pero tampouco ten por, tes porque estar nun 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 escaparate, ¿no? Mm. Dicir os datos teus están nun sobre xa por seguridade, de seguridad, di vostede. Incluso por seguridade, si, mm. dicir eu non, non non creo que sexa que sexa unha medida Eu creo que as as Os temas, por exemplo, nos casos de corrupción a política e eso hai, hai que facer de outra maneira, son outras as formas e as fórmulas, eh, hai que atallalos moito antes tamén, e hai mecanismos. Ese, simplemente, creo que é un xesto máis de cara a la galería, pero bueno, así se decidiu e aí están os datos, o sea, tampouco... Eh, Vostedes non pode exercer a arquitectura neste momento, pero estaría desexando volver a facelo... Sí, levo xa un tempo. Ten ese levo, sí, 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 levo case un ano. Mm. Que teño, de, de, de feito, me, me fai pouco unha cousa querían que lle dira unha volta dun para un proxecto e simplemente voltar así a empezar a a velo, non a, ¿no? a debuxar, a pensar, non xa en, como arquitecto, non en nos espazos, né como queda, quedaría, pues, dime conta que realmente, bueno, esa miña profesión e iso que realmente me gusta, non? De unha cuestión... Vostedes, se non me equivoco, ademais, renta. é coautora dun traballo sobre o feísmo, o famoso feísmo, non sei se urbanístico ou, ou non sei como calificalo, pero levarase a crise económica por diante ese debate sobre o feísmo, esa loita contra o feísmo en Galicia? Si, sí, bueno, a mí, bueno, a palabra feísmo é unha palabra que eu nunca o utilizo, non? porque é unha cuestión parece que se queda no ámbito da estética, non? É feísima. Si, sí, de bonito, feo, e, non, isto é unha cuestión moito máis complexa, non é o deterioro de, do territorio, pero como consecuencia dun modelo económico tamén de especulación, non? Fixéramos un traballo, fixéramos dúas xornadas, mm. unha cando estaba de decana do Colexio de Arquitetos, que se titulaba Destruindo un País, mm. E después, a segunda, se estando de consejera, que incluso estuviera Ignacio Ramoneta, si estuviera siente muy interesante, que se titulaba, porque ya queríamos que fuera en clave positiva, Construyendo un País, ¿no? Uh -huh. Si hasta ahora destruimos un país por mor de un modelo económico, que lo único que hizo es colisionar con ese territorio, con un territorio que tenía unos recursos económicos que habría que saber guardar, utilizar, pero también conservar, y yo creo que, bueno... ese traballo está aí, eses procesos están aí, eu uh -huh. creo que sempre foi unha unha persoa que, que nese sentido foi moi teimuda, non? Eu agardo que esta crise serva para reflexionar. Eu creo que as, as crises económicas son momentos perigosos, evidentemente, uh -huh. pero tamén son momentos de oportunidade, non? De pero oportunidade. non haberá cartos para rectificar, derruir, volver a construir outra cousa eh, mellor, eh, reordenar... Non, pero eu creo que, que que si sí hay, hay un tempo este de la crisis económica que puede servir para reflexionar, que puede servir para hacernos para cavilar qué, qué, por qué oficiamos eso, ¿no? sí. por qué oficiamos mal, y rectificar sí. en un futuro, en, en un presente, pero en un futuro perfecto, ya que tenemos un pretérito imperfecto, sí. no referido a territorio, bueno, que se seamos capaces… de non cometer as mismas barbaridades. E co panorama que temos por diante, haberá que pensar máis ben en arquitectos de baixo custe, ahora que está tan de moda isto, coas compañías aéreas, entende perfectamente a que me refiro, non? Eu creo que, que hai que pensar é que os arquitectos tamén nos temos que reciclar nese sentido, non? Vivimos unha época, sobre todo a miña xeración, unha época onde nos tocou, de cheo, o boom inmobiliario. Tenho unha fía que está estudando arquitectura e que, claro, ve a miña xeración como dicindo que estos es canto traballo tivero, non canto tiveron e eles están con outra mentalidade, están nunha mentalidade de que van facer pequenas arquitecturas, mm. Cides, outra tipo de escala, claro. que van a, re, a a tratar de que van a rehabilitar máis que a construir, por, eso por eso tanto que claro, máis vai mm. no tema das erres, no de reciclar, de reutilizar, de rehabilitar, de reconstruir, decir, mm. vai a, é unha xeración a dos novos arquitectos que xa ten que pensar por sorte, de outra maneira, que o mellor pensamos, nun momento que tamén nos vimos todos envoltos nesa loucura, non? Que foi este, estes anos nos de, de boom imobiliario, non? Dicía vostede que xa non ten ganas de de, de volver a ser conselleira, de... Estaba vostede desencantada coa política en xeral? Non, pero creo que na vida hai época, hai te, etapas, non? Para... Hai un tempo para cada cousa, non? Na vida. Sí. Hai, pero vostede moi nova hai todavía. Tempos... Bueno, pero ahora... Hai te, ahora Ese tempo pasou, agora hai outro tempo de facer outras cousas, e a política e o país se poden defender dende distintos parámetros, non? entón haberá que pensar dende tales, pero é, cando estaba no colexo, dende o colexo, dende a arquitectura, dende, incluso dende o día a día. Non? Dende do... pero con que soña Teresa táboas Qual é o seu soño? O soño con un país que se chama Galiza, ou Galicia, como queramos chamar, que é o noso país, que teña que se sea máis xusto socialmente, que se sea un país onde todos e todas teñamos oportunidades. Estaba lendo onte unha entrevista que lle facían o secretario de Estado de Migracións de Alemania uh -huh. e dicía que a grande maioria dos alemáns nacían, estudaban, tramallaban e morrían no seu país. Uh -huh. Esa frase, para min, a min me gustaría que pasara eso, que neste país todos tiveramos oportunidade de poder nacer, ter todas as mesmas oportunidades, traballar e morrer o noso país, e non ter que voltar a coller as maletas... Eso di como... porque os seus pais foron emigrantes. Claro, que os, os meus pais foron emigrantes, pero... Pero non lles estou... foi mal. Non, non lles foi mal, porque, bueno, chegaron a un país donde tamén había moitas oportunidades, os galegos e galegas somos, dende logo, un pobo traballador, mm. un pobo capaz de... Emprendedor. Somiro, que non somos, a veces, capaces de aquí de argallar ou de artellar mm -hmm. como proxecto colectivo, si sí somos individualmente pois pues, realmente persoas de grandes capacidades para sair adiante aquí ou fora. Entón, eu aquí, o que levo pensando, en defaixa un tempo para esta parte, que finalmente tamén os meus fillos, dada esta situación non de económica e esta crise e este país noso, que non somos capaces tendo potencial que temos humano, tendo potencial que temos de recursos no propio territorio económicos, que teñan que voltar a collar as maletas, solamente cunha xeración que se perde, onde se investiron tamén moitos recursos en preparalos. Mm. En todo caso se marcharan a México se non quedara máis remedio, non lle sería mal, creo que México vai bastante ben neste sí, en, momento. Si, sí, ¿no? en, en ese sentido, bueno, mm. eh, sí, en ese os meus órganos con esa vantaxe por decisión mm. de unha maneira, ¿no? mm. O ter emigrado os seus pais, os seus avós, perdón, teñen esa ponte feita. Xa. Claro, porque hay, todavía está lendo, en México en este momento unha es secretaria, de, o, son os, es, os ministros o símil, ¿no? o sea, unha secretaria de Bush, que falaba que a economía mexicana en este momento está moi por riba da economía americana, no, norteamericana, decir, é un país que está medrando unha media de un 4,5, un país con un potencial inmenso en este momento incluso pasó por diante do Estado Español en canto a economía dentro do ranking das economías mundiais. Uh -huh. Claro, son economías distintas e realidades distintas. Tamén é certo que un país donde hai grandes problemas sociais, donde hai unas eleccións no mes de suyo para, para presidenciais e sí, donde pobreza, preciso tamén darlle resposta a eses casi 40 millóns de persoas que viven por debaixo do umbral da pobreza. Uh -huh. Tanto tamén hai problemas... Pero efectivamente son economías muy diferentes y realidades distintas. Casi la población DF en Teira en umbral de pobreza. as que si sí, a poboación da cidade do que é a zona conurbada, non, que é o propio distrito federalio que se chama Estado de México, uh -huh. aproximadamente 22, 23 millóns de habitantes, a metade case da, da poboación do estado español, non? Dos máis as últimas, de verdade estas teñen que ver coa política, non pode ser a de ver, outro xeito. A, a situación do Partido Socialista, vostede pensa que está eh, repercutindo de algún xeito no BNG, eh, porque vostedes fixeron un exercicio na Asamblea aberto, eh, mesmo mh, había un membro do BNG hoxe que me dicía que desnudáronse en demasía ante a sociedade que eso xeraba tamén certas debilidades, pero bueno, un exercicio en calguera caso de intercambio de ideas de, de confrontación de, de pareceres etcétera, pero no PSOE eh, semella, ademais eh, o Benres vai comezar ese congreso en Sevilla, que hai máis ben unha guerra de poder, non? Si, sí, pero eu creo que tamén están si, sí, non sei se, se non coñezo as interioridades do Partido Socialista este Benres efectivamente comezan a súa andaina para elixir un nuevo secretario o secretaria sí. en este caso, porque se enfrenta a lo y Chacón, a ver qué o que pasa. Ontem mismo salió un artículo bastante desagradable en de esa pugna, ¿no? contra sí. de un cosa de, de un jornal que falaba de uno de, de estos candidatos. Es decir, una pugna por lo poder. Finalmente, a política, también hay, en cierto sentido, ahí siempre son pugnas también, ¿no? Por lo, sí. Pero también es, creo que se están también... a sociedade tamén se está decatando que, de, de, que están facendo, e eles tamén están facendo un camiño que teñen que andar, e dicir, acaban de perder... Pero afecta iso, porque en Galicia teñen sido eso. socios, son socios en labores... Non, eles, nabures... eles, teñen o seu camiño, nos temos o noso, dicir, mm. eu non creo que lle afecte o Benega, o que lle pase o so, e non... Mm. Nos temos que, que nos temos, primeiro, a premisa, Galicia para nos é unha nación, é dicir, nos temos unhas, unhas premisas das que partimos que, que non coinciden coas do Partido Socialista, podemos coincidir en certos temas, pero decir, eles teñen a súa, a, o sea, a súa problemática interna como forza política e nos temos as nosas e, e o noso xa está resolto nesta asamblea non que rematou onte, onte pola noite ali en, en AM. A última, por que se enfadou co señora Imerich, vostede? Co señora Imerich? Eu non me enfadei co señora porque Imerich. Por que se distanciaron? No, que pasa é que máis mesgalizado esas cuestións de, de de como entendían, pero non, non en cuestión de faus persoais, ni moito menos, son cuestións de debate político, dicir, non, enfados. Eu normalmente non me enfado coa xente. Gracias, doña Teresa Taboas por estar connosco unha vez máis. Moita sorte na súa tarefa como deputada, que nos os momentos ustedes. se volve a exercer a arquitectura, agardo que se xa polo ben do país. Xera, Gracias. Xera. Moitas grazas a vostedes. Moi boas noites. E vostedes xa saben que teñen unha cita aquí en Popular Televisión Galicia, de lunes a xoves, ás nove e media aproximadamente, que pasen unha feliz xornada, o que queda dela.